Express. A información de hoy es Manuel Murguía en 10 minutos. Estamos unha semana máis aquí en 10 Express. Somos Diego e Andrea. No control, Eduardo, David e Carlos. Hoxe, antes de empezar co tema que imos a tratar, temos que falar dunha serie de actividades promovidas polo Instituto. En primeiro lugar, comentámosvos a realización exitosa de dúas actividades de teatro para todo o alumnado. Por un lado, a obra Shakespeare in Chicago e The Count of the Baskervilles. Por outra parte, temos que seguir con un tema que xa do que falamos a semana pasada, dunha semana de curtametraxes, do 28-11 de marzo, que constará dunhas 4 sesións de unha hora. En cada sesión haberá 3 curtametraxes, un vídeo musical dun grupo galego, un episodio dun blog que se chama Eu Falo, onde a xente conta a súa experiencia falando galego, e estará proposta para alumnos de primeiro ata cuarto da ESO. Intentaremos contar con algún director, directora, para facerlle unhas preguntas acerca destas curtametraxes. En canto ao tema de Modelo por un día, do que xa vos falamos en semanas anteriores, esta semana podedes ver a través de modeloporundia.gimdo.com a visita a Papúa e In Off, dúas tendas de Arteixo. Pois hoxe imos a falar cunha das nosas compañeiras que se chama Sumia, e imos a tratar o tema do velo, un tema que está moi de actualidade no concello debido a un problema que houve nun dos colexios. Bueno, pois hola Sumia. Sumia está connosco aquí. Hola. Sumia é unha rapaza marroquí, pero xa leva 8 anos no noso concello, e usuaria do velo. Creo que é a única rapaza no noso centro que usa o velo. Entón, bueno, creo que vai ser unha persona que pode darnos tamén outra visión deste tema tan candente. Que visión tes ti do velo na actualidade? Por que o leva? Porque mi religión me dice que lo tengo que poner y por eso me lo pongo. ¿Sínteste cómoda levando velo en un instituto donde ninguén máis se leva? Sí, porque eso no cambia nada. No debería haber problemas entre la gente o solo porque lleve velo, ¿no? Entrando no tema da rapaza, que tivo que ser trasladada de centro por levar o velo, ¿ti crees que é unha norma xusta de cara a ela? Mi opinión, yo creo que no, pero no sé si... A mí me habían dicho que era por votación de profesores y del instituto. Y por eso habían decidido echarla y la echaron. O sea, que tives o levar o velo como un símbolo religioso. Algunas personas dicen que a nosotros nos dejan llevar velo y a otros, ¿sabes? Y no dejan a los demás llevar gorras y claro, tal. Pero es que no se trata de lo mismo. ¿Ti pensas que o tema do velo é un elemento totalmente diferente, claro, a unha gorra? Claro, é religioso, porque tú, por ejemplo, Andrea, tú llevas velo un día y nadie te dice nada porque saben que es algo religioso. En cambio, llevas gorra y te dicen que no, porque es una falta de respeto. Pero no veo por qué el velo sea falta de respeto siendo de algo religioso, sí. ¿Qué significado ten para ti o llevar velo? Aparte de algo religioso, ¿ten algún outro significado para ti? No sé. Ser, en plan, poder hacer lo que quieras. Es, aunque lo lleves, no significa que no puedes hacer nada de lo que tú quieras, salir y tal. Puedes hacerlo todo. ¿Eres consciente de que na nosa sociedade occidental o velo vese como un símbolo machista? Como un símbolo... De sumisión da muller. ¿Ti o ves así? Dese xeito. ¿Crees que tampouco é lógico que nos o vexamos desde o noso punto de vista, que teríamos tamén que poñernos un pouco da túa parte? Claro, porque unha chica, mujer, lo que sea, que se ponga velo non quere dicir que lo obligan, lo tiene que llevar porque ella quiere. Por exemplo, levas voluntariamente. Sí. ¿E coñeces a rapazas que deciden non levarlo? Sí, y no, yo no les critico porque non lo lleven o porque lo lleven. O sea, ¿estás de acordo con que, en que sean, en que pertenzan a religión musulmana, que non leven o velo porque deciden en las que non lo queren individual. Llevar? Yo no le puedo decir a ninguén que lo llevo o que no. Si yo lo llevo, pues, quiero que me respeten porque lo lleve. Si no lo llevo, pues, eso, ¿sabes? Eso me importa a mí. No tengo por qué, meterme donde no me llaman, ¿sabes? Yo, si estoy con una persona, si tengo amigos, los tengo por lo que son, no porque lleven velo o no.
Bueno, pois para concluir un pouco, eu chegaría un pouco á conclusión de que evidentemente hai unhas normas que creo que todos debemos cumplir de igual forma, pero por encima de calquera lei, no referente ao instituto, creo que debería haber unha lei por encima de todas que sería que prevaleza o dereito á educación da rapaza, que non por levar un velo ou por deixar de leválo teña que cambiarse de instituto. O que sí que tamén hai que facer unha distinción entre a levar un símbolo religioso e levar unha gorra ou calquer tipo de cousa na cabeza, porque non é o mismo. Bueno, pois ata aquí este debate, teremos moitos máis neste programa, moitos outros temas que trataremos a semana que ven. Gracias por escoitarnos esta semana que ven. TED Express. A información de hoy es Manuel Murguía en 10 minutos. TED Express. A información de hoy es Manuel Murguía en 10 minutos. Estamos unha semana máis aquí en 10 Express. Somos Diego e Andrea. No control, Eduardo, David e Carlos. Hoxe, antes de empezar co tema que imos a tratar, temos que falar dunha serie de actividades promovidas polo Instituto. En primeiro lugar, comentámosvos a realización exitosa de dúas actividades de teatro para todo o alumnado. Por un lado, a obra Shakespeare in Chicago, e The Count of the Baskervilles. Por outra parte, temos que seguir con un tema que xa do que falamos a semana pasada dunha semana de curtametraxes do 28 ao 11 de marzo que constará dunhas 4 sesións de unha hora. En cada sesión haberá 3 curtametraxes, un vídeo musical dun grupo galego, un episodio dun blog que se chama Eu Falo, onde a xente conta a súa experiencia falando galego, e estará proposta para alumnos de primeiro ata cuarto da ESO. Intentaremos contar con algún director, directora para facerlle unhas preguntas acerca destas curtametraxes. En canto ao tema de Modelo por un día, do que xa vos falamos en semanas anteriores, esta semana podedes ver a través de modeloporundia.jimdo.com a visita a Papúa e In Off, dúas tendas de Arteixo. Pois hoxe imos a falar cunha das nosas compañeiras que se chama Sumia, e imos a tratar o tema do velo, un tema que está moi de actualidade no concello debido a un problema que houve nun dos colexios. Bueno, pois hola Sumia. Sumia está connosco aquí. Hola. Sumia é unha rapaza marroquí, pero xa leva 8 anos no noso concello, e usuaria do velo. Creo que é a única rapaza no noso centro que usa o velo. Entón, bueno, creo que vai ser unha persona que pode darnos tamén outra visión deste tema tan candente. Que visión tes ti do velo na actualidade? Por que o leva? Porque mi religión me dice que lo tengo que poner y por eso me lo pongo. ¿Sínteste cómoda levando velo en un instituto donde ninguén máis se leva? Sí, porque eso no cambia nada. No debería haber problemas entre la gente o solo porque lleve velo, ¿no? Entrando no tema da rapaza, que tivo que ser trasladada de centro por levar o velo, ¿ti crees que é unha norma xusta de cara a ela? Mi opinión, yo creo que no, pero no sé si... A mí me habían dicho que era por votación de profesores y del instituto. Y por eso habían decidido echarla y la echaron. O sea, que tives a levar o velo como un símbolo religioso. Algunas personas dicen que a nosotros nos dejan llevar velo y a otros, ¿sabes? Y no dejan a los demás llevar gorras y claro, tal. Pero es que no se trata de lo mismo. ¿Tú crees?